Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Non estou seguro de coñecer persoalmente a poeta da que vos quero falar hoxe, pero a xulgar por los dous poemas que Rosalía Morlán nos regala no número 14 da nosa revista Nós, a xente do redor, creo que domina á perfección a preciosa arte da poesía. Hoxe poñerei voz a un deles titulado Carmen, que só o elexín polo significado que ese nome de muller ten para min. Carmen, a ti que me entendes cunha mirada, que me escoitas, que me calmas, a ti que es corazón e alma, alento nas alboradas, amiga na tormenta e na calma. A ti, Carmen, cómplice da vida de risas, de soños e de esperanza, por ti alunea a lúa, polas terras de Chantada, exemplo de filla entregada, de nai agarimosa, protectora e sabia. A ti que entendes a amizade como unha palabra sacra, ollos fermosos e doces que máis que mirar falan, noble, leal e sinxela, vestida de gran temperanza. A ti, amiga xenerosa, loitadora dende a calma, orgullo da enfermería, exemplo de persoa humana. A ti, querida amiga, alento nas alboradas. Gracias, Rosalía.